O Concello de Outes está a desenvolver tres obradoiros de memoria dirixidos a persoas maiores. A través deles realizanse varias actividades de aprendizaxe e tamén se fomentan as relacións interpersoais. Comezou unha nova edición dos obradoiros de memoria no Concello de Outes. Estánse a realizar en tres puntos do municipio e son impartidos pola coordinadora do Centro Social, Elvira García. Un dos obxectivos que perseguen estes talleres é fomentar as relacións interpersoais entre os maiores. Volve a poñer en marcha unha serie de actividades eh eh, de lecer e actividades educativas eh, como todos os anos, tanto no ámbito cultural, no ámbito, do ámbito deportivo, pero tamén no ámbito dirixido ás persoas maiores. Non? Empezaron a ser de cursos de memoria dirixidos justamente a nosa xente maior, bueno, non só para eh, efectivamente revitalizar as capacidades memorísticas, senón sobre todo para que a xente maior, sobre todo a que vive xoa, pois poda socializar e estar con outra xente que está na súa situación. Non? Eses talleres estánse desenvolvendo tanto na Serra de Outes, están coordinados polo centro social de, que temos na Serra de Autes e eh, como eh, nas eh, localidades de Vila do Monte, na parroquia de Baladares e eh, na eh, parroquia de Cando, no, no local social de Cando, na parroquia de Cando, como digo. O alcalde do municipio sinala que están traballando nunha ampliación a outros puntos. Nuestra intención es justamente extender pues para más adelante este tipo de talleres, este tipo de bueno, actividades que están dirigidas a nuestros mayores a otras localizaciones. ¿no? Entonces, bueno. Se hai algún veciño, o grupo de veciños, de algún lugar que queira que teñan interese en organizar este tipo en que se lle organicen, que se organize este tipo de actividades na súa zona, pois pues, o que ten que facer é contactarnos porque pensamos que é unha boa forma, unha boa maneira, bueno, pues de eh, digamos manter activos a nosa xente maior, non? Os obradoiros impártense unha vez a semana e rematarán a comezos do 2022 a persoa que é encargada de facilitar ou coordinar estas actividades que é a directora do centro do do centro social do do concello, bueno, consisten en actividades diversas, bueno, pues, eh de aprendizaxe, de lectura, de xogos, bueno, e, e de socialización en definitiva, no?